É un placer termos aquí a Alex González para pasar co interrogatorio, non? Ou conversa, que espero que sexa. Quería preguntarche de primeiras, non? Que me contes ti, como creador, como director naquel momento, máximo expoñente, non, da súa creación, que é The Wall ou que foi The Wall no seu momento? Pois The Wall para min foron varias cousas. A primeira, un sistema de aprendizaxe de programación. Eu non sabía programar e con The Wall pois fun facendo os seus algoritmos, os seus proxectos, as súas, non sei, toda a programación partindo de cero, é dicir, que me serviu de aprendizaxe, por un lado. Por outro lado, como a mí me gustaba, pois para min foi unha diversión. Eu salía do traballo ordinario e polas tardes dedicábame a divertirme aprendendo a programar e programando. E despois tamén foi pois algo co que conseguín pois algo económicamente rentable. Que non é pouco nun momento así. Non me queixo, non me queixo. Porque naquele momento ti de que traballabas? Onde estaba situado? Contanos un pouquinho así o contexto social ou vital dese intre. Eu daquelas había traballado como xefe da sección de corte de Adolfo Domínguez. Daquelas había aprobado a primeira oposición, creo que a primeira oposición que saiu da Xunta de Galicia, xa son vello, e fora a de subalterno. E despois aprobei a de profesor de prácticas de electrónica. En ese momento estaba como subalterno na Delegación de Educación. E nos tempos libres xogabas a videoxogos? Nos tempos libres programaba videoxogo. Lembras cal foi a primeira vez que tiveches contacto coa programación? A primeira vez que tive un contacto teórico foi cando estaba en Adolfo Domínguez e un compañeiro me deixou un par de libros en BASIC. Díxome, mira, aí teño este par de libros de BASIC. Eu pregunteille que era o BASIC, porque non tiña ni idea. E dixo, vouchos deixar. Leveinos para casa, empecé a mirar, instrucción, 10, input, non sei que. Dixo, isto seguro que me gusta. Esa foi o primer contacto co que tiña que ver con programación. Logo devolvín os libros e aí quedou. Pero xa me quedou ese gusanillo no corpo dicindo, teño que comprar unha máquina para programar. E deli a certo tempo, pois comprei o MSX, concretamente o modelo este que está aquí, o Spectra Video S28. E a partir de aí xa empecé por miña conta pois a programar primeiramente en BASIC. Ese é o meu primer contacto ca programación. En que ano crees que estamos falando? Isto estamos falando de 85. Comprei o que é o ordenador en abril, maio, xa non me lembro ben, e iso pois foi o día seguinte. Xa empecé a programar. Creo que aprendiches moi rápido, de algún xeito, porque no ano 86 xa sae Sí, The Wall. sí, a ver, primeiro empecé programando en BASIC, e aí botei certo tempo, porque eu que quería, primeiro, quería xustificar comprar a máquina, que non era barata, era o soldo dun mes, e xustificar para comprarla, xustificar meu e xustificar a familia, pero sobre todo eu. O que quería era facer unha aplicación, un programa, que levara a xestión dun cálculo de naves industriais, que o meu sogro tiña en sociedade con outros unha empresa deso. Entón, un pouco, decir, mira, isto íbamos ben para a oficina, pero, bueno, nin lle comentei nada. O simple feito foi decir, bueno, vou non comprar con esa xustificación, que logo non se atreveron os que estaban na oficina porque a informática asustaballe un pouco. E, entón, xa, a partir de aí, o que había feito de programación en BASIC para a empresa, pois funo dándolle volta hacia os xogos, porque outra cousa non iba a facer, non tiña outra utilidade para min naquele momento. Entón empecé a facer un primeiro xogo en BASIC. Anterior a The Wall? Anterior a The Wall, sí. Tiña algún tipo de deseño este xogo? Tiña algún nome? Sí, non chegou a ter nome, pero, bueno, sí, chamábame Saquín, pero realmente eran as bases do The Wall, porque era unha sola pantalla, e o muñeco íbase movendo por ser unha pista serpenteante tamén de muro, non? Pero estaba todo na mesma pantalla. The Wall, contame un poquinho o proceso de The Wall, cando empezas, cal é a idea base do xogo para ti, ou que tiñas claro que tiña que ser ou que non ser e tal?
En realidade, o The Wall definitivo foi unha mellora sustancial sobre o The Wall en Basic. E o The Wall en Basic xa tiña o concepto do que sería o outro. Era un marciano indo por un muro con inimigos que, bueno, pues que lle impiden o paso. E entón simplemente foi desenrolar as distintas pantallas, pero xa en lenguaxe ensamblador, en lenguaxe máquina. Desde o principio tiñas claro que iba a ser un marciano? Quero dicir, estas ideas de creación, de deseño, non? Que no fondo sempre son persoais e no fondo son un pouco a mellor tolas, non? Quero dicir, de Wall ao final é un marciano que vai por un muro, non? Supoño que tamén son, como dicilo, formas de imaginarse algo novo, non? Ou formas de intentar expandir a propia idea do xogo, que mellor nestes xogos a propia limitación do formato e tal tiña que ser pulida a veces con imaginación, entendo, para o que queremos contar ou o que querías contar. Sí, home, eu visto desde agora, pois arrepíntome de facer un marciano tan pequeno, haber o feito máis grande, para poderlle dar máis definición, por decirlo así. De onde saliu o marciano? Pois a verdade é que eu pensei bastantes veces, sobre todo nestes últimos meses, e non me acordo para nada de onde arrancou esa idea de que sexa un marciano e non un coche. O sea, eso non sabría decir de onde saiu esa idea. Hai algo que me chamou sempre a atención de The Wall, que é esa especie de 2,5D, non? De como xogar co espazo non tridimensional, porque segue sendo en 2D, pero pareceme bastante avanzado nun momento dado para o seu tempo, inclusive. Non sei se esa idea surdiu de ti ou se a biches en algún outro xogo e aplicaches ou... Non, xurdiu de min totalmente. Os xogos que eu vin daquelas eran poucos, porque non había moito movimento. A posibilidade de comprar xogos eran moi caros, valían pois 1.800 pesetas, estaban falando de pesetas daquelas. Claro, non tiñan moita posibilidade de comprar varios xogos, porque era moita pasta. Entonces, e aparte o que había, era bastante plano todo. Eran pantallas planas, e outras era un scroll de pantalla corrida, pero así en pseudo 3D non había nada. Que é o que máis che custou a hora de crealo? O que máis me custou? Pois hai unha anécdota interesante, ya que cando fixen o The Wall en Basic, o de Basic, cada vez que lle daba o cursor para que o muñeco se movera de lado, pois iba demasiado lento, porque o Basic é un linguaxe interpretado. Entonces o que fixen é que se movera 10 píxeles, 10 puntiños de golpe. Entonces iba de 10 en 10, para que parecera un pouco fluido. Cando fixen as primeiras rutinas de ensamblador co The Wall definitivo, o que máis me costou foi saber por que non me funcionaba. Eu puña o marciano na esquerda, daba unha tecla e desaparecía o marciano. E botei casi unha mañá en descubrir o problema. E o problema era que iba tan rápido que non o vía e desaparecíame pola dereita. Cando o outro había que poñerlle de 10 en 10, non? Claro, isto son cousas que despois co tempo entendes, a capacidade de proceso do lenguaxe máquina con respecto, que é un lenguaxe compilado con respecto ao interpretado, pero naquele momento, claro, estaba aprendendo. E aí botei un montón de tempo hasta que, porque eu non tiña ensamblador, o sea, tiña que facer a man. Entón tiña que mirar por que me desaparecía o muñeco, miraba a rutina en ensamblador. Logo miraba en esa decimal, o lenguaxe máquina, que o había feito tamén a man, entón dicía, bueno, pues a ver onde está o fallo, onde cometín ese fallo para que me desapareza. E non conseguía ver o fallo hasta que se me prendeu a bombilla e dixe, pues ten que ser por a velocidade. Entón metinlle unha rutina de retardo e efectivamente sí, xa o vía pasar, pero como un lóstrego. Dixe, ainda hai que meter máis retardo. Eso costoume bastante. Hai certas cousas, non, neste xogo que hai, conscientes ou inconscientemente, non, pero que ten esa asignatura galega, non, ou poden ser os trisqueles que aparecen en algunhas pantallas, e hai un detalle moi simpático, como é o da música, non, se nos queres así comentar onde veu a idea original da música que soa en The Wall. Pois é a verdade que gustábame programar, estaba aprendendo ou estaba descubrindo que me gustaba programar, pero non tiña nin idea nin de diseño gráfico nin de música.
Entonces, tanto o que son os sprites, os muñecos, como a música, tiven que valerme dos poucos recursos que tiña. Na música en concreto, pois, o que metín foi o que había aprendido ca flauta dulce no colexo, que tiña así de memoria unhas cuantas notas de Noite de Paz, e unha delas era Na beira do mar. Pois este Na beira do mar pareceume interesante non poñelo tal cual, sino sería como unha especie de plaxio, eu non quería eso, e entonces acelereino. E acelereino bastante. Entón, esa musiquiña, alguén dixo por aí que era unha música taladrante, que se o miras ou se o escoitas un poquillo con calma, pois a verdade que sí que está un pouco estridente, non? Si xogas moito tempo. Cando dis alguén, dis das críticas da época dos videoxogos, porque sí que temos constancia de que The Wolf foi analizado en algúns medios da época. Sí, saliu en bastantes revistas, que incluso ca valoración, que máis ou menos estaba na media dos xogos da época. Refírome máis a blogs que saliron xa a partir do ano 2005, 2010, Recollendo onda retro, entendo. recollendo onda rete, donde puña, sí, me acuerdo deste juego, además en castelán, me acuerdo deste juego que tenía unha música taladrante. Entón, a mí fíxome gracia, porque efectivamente, sí, a música era un pouquiño estridente, non? Volvemos un poquinho para atrás. Creo que hai algo importante cando falamos de The Wall, cando falamos do primeiro videoxogo feito por un galego ou da industria galega, etc. Hai un punto importante que falamos de industria. Quero dicir, este xogo non foi unha mera obra que quedara na casa, senón que ti conseguiches que se comercializase, e ademais con éxito de vendas que a día de hoxe a min pareceme bastante evidente, non? Como foron esas 7.000, creo que son 7.000 copias Sí, que erve. máis de 7.000, non sei exactamente cuántas, pero Son as que che dixeron que pudieron ser son as que máis. me dixeron, polas que me pagaron, vamos. Exactamente, polas que pagaron. Pero creo que me contes un pouquiño como é o proceso de comercializar un videoxogo naquela época, non? Porque se hai unha frase que podemos aplicar a isto claramente, de antes todo isto era campo, agora xa é outra cousa completamente distinta, non? Pero daquela eu creo que é case unha aventura o que nos vas narrar agora, que a de un tipo de onde estabas vivindo ti naquel momento, En Ourense, ir a Madrid a intentar vender un videoxogo, non? Que me parece unha cousa naquel momento de tolos. Falamos do ano 85-86, me parece unha aventura como mínimo. Bueno, eu unha das miñas características persoais é que son moi lanzado. Sempre, para todas as cousas. E máis, se de algo me teño que repetir na vida, son das cousas que non fixen, que son moi poucas. Das que fixen, aínda que me saliran mal, sempre aprendes e ao final quedache un recordo, pero das que non fixen, esas son as que che van quedar sempre aí, por que non fixen isto, non? Neste caso non foi así. Aí foi o meu ímpeto, non? De decir, oye, este xogo que estou facendo, estou falando agora do primeiro, do The Basic. Este que estou facendo xa me parece mellor que a outros que andan por aí circulando, porque tiña algúns, non moitos, e pareceme mellor que a estes outros. Entonces, se estes outros pagan por eles, se venden, pois vou a vender o meu, a ver se podo. Entonces, bueno, como tiña familia en Madrid tamén, pois dixen, vou, quedome na casa de algunha tía e de paso vendo. E efectivamente, pois marchei a Madrid, marchamos, tiña unha nena moi pequeniña daquelas, marchamos os tres, a muller, a nena e eu, a vendelo. Dixéronme que ese xogo un ano antes que sí, que o petaría, pero que xa a estas alturas que xa se quedaba moi básico porque estaban vindo os xogos en lenguaxe de máquina e que claro que xa non competía con eses. Esa foi a primeira arrancada para Madrid. Logo que fixen foi, pois, bueno, pois hai que facelo en lenguaxe de máquina, habrá que aprender lenguaxe de máquina. Ahora aprendín Basic, pois habrá que aprender lenguaxe de máquina. Entón, marchei a Corte Inglés, que era o único sitio que daquelas podía haber algún libro de lenguaxe de máquina para MSX. E había un. E foi o que comprei e me fun outra vez para Ourense. E a partir de aí, pois xa deixei o Basic de lado e empecé a traballar con o lenguaxe de máquina. E foi co que fixen o The Wall definitivo. Como chegas a Madrid? Contanos un poquinho esa petada nas portas para que alguén compre ou decida publicar un videoxogo. Nada, a primeira vez simplemente, a verdade que non me lembro, pasaron casi 40 anos. Entendo. Non me lembro se o mirei na guía telefónica, que penso que sí, ou en algunha revista aparecía, e penso que era Dynamic,
pero tampouco o teño con certeza, a primeira vez. E a segunda vez, pois xa non fun a dinámica, un pouco por vergoña, se me volven a dicir que non, vergoña non sei que palabra meter aquí, pero un pouco tamén por decir, bueno, busco outra empresa, a ver se esta... Entón fun a Herbe, pero non concertei cita ni nada, eu chamei a porta e presentei o xogo, puxeron ali a furular, e dixeron, pois isto sí, pódese vender. E xa salín contento dali. Dixeronme, temos que dar o que é a presentación. Para que me inclúas, non? Quero decir, as letras. O que é o logo de O Herbe. logo. E xa mo deron en linguaxe máquina, engadino o meu código, na casa, en Ourense, outra vez, e mandeillo xa cunha cinta de casé por correo ordinario. Daquelas non había forma de mandar por streaming ni por nada desto. E aí quedou hasta que me volveron a chamar dicindo que xa estaba. Canto tempo pasou entre esa chamada, o sea, chegarte a Madrid e petar na porta ata que... Sí, da segunda vez. Sí, no xogo definitivo, pois poderon pasar 3 meses, 2 ou 3 meses. Eu xa casi o tiña esquecido porque dixen, isto quedou en nada, pero chamáronme, creo recordar sobre novembro por aí, foi cando me diron ese carátula, que ese xogo, dixeronme, isto é o que vai a salir ao mercado en Navidades. A carátula era deles, o proceso de... Sí, o proceso da carátula, a serigrafía interior, toda a xeración de copias, todo era deles. E a distribución. Fixeron eles todo, menos o que é o propio programa. E pasaron uns 3 meses, calculo. Dixeronme que aínda non nos sacaban, porque xa estaba feito en principios de novembro, por aí, porque iba a ter máis ventas no Nadal. Por eso sacaron no Nadal do 86. Canto custaba de saída? 1.800. Ainda era un cartiño para... Era así. Era 1.800, pero a min dábanme 100 ou 120 ou 60, dependendo da época. Si era ao principio ou xa ao final, onde vendían 2 xogos por un. Entonces... O sea, o trato era que te daban 120 pesetas por cada título vendido. Sí, 120, logo 100, logo 60 e pico, logo 30 e pico, porque ao final vendían o que era pois de Wall Leyenda, que vendían 3 xogos, o meu e outros 2, por o precio de un. Entón, claro, xa me daban a terceira parte. E dixeronche que venderon uns 7.000 copias na... Sí, cada mes me iban dicindo, este mes vendiches tantas, ou sea, vendemos tantas. Falamos de números internacionais ou de números estatais nese sentido? Estatais. Eu non teño constancia de que venderan nada fora. Se o venderon, a mí non me chegou información. Tampouco tiña posibilidade de conseguir información. Hoxe sí, porque hoxe hai un montón de posibilidades de buscar información de cualquier país, pero daquela non. E falábamos un día, non? Acórdome de que cando dicíamos que eran 7.000 copias do Estado, a mí parecen moitísimos, porque tampouco creo que houvese tantas máquinas MSX naquel entre por aí pululando, é dicir, que a mellor moitísima xente que tiña MSX que realmente tivo o teu xogo no Estado español, que como dato é bonito, porque tivo realmente unha acollida boa. O mellor logo o xogo para algún cumpliría as expectativas ou non, pero a distribución funcionou nese sentido. A distribución funcionou bastante ben. O que é a carátula fixerona bastante atractiva. E iso tamén é o que vende, porque non daquelas podíamos decir que o que é os videoxogos eran casas aisladas, o sea, núcleos aislados. Hoxe, o boca a boca fai que todo o mundo sepa cual quere, porque ten 20 colegas que lle dicen este está moi ben. Daquelas non sabías, porque eu non conocía a ninguén que tuvera outra máquina. Entón, claro, en que te basas? Pois vas á tienda e miras a carátula, porque te lo que comprar, levalo para casa, e despois, home, sempre hai a picaresca, decir, levalo, e chegar a casa, duplicar a cinta de cassette, volver á tienda e dicir, non me funciona, dame outro. E poder ser outro modelo, non? As trampas da época, non? As trampas da época, non? Pero sí, o que se basaba, a maior parte, é por a carátula.
Por afondar en certas anécdotas tamén, que nos queres compartir a do coche, que nos Sí. queda un pouco famosa para nós, pois que coñecemos a intrahistoria do xogo, como foi Sí, esa case desaparición do xogo. pois a verdade é que a primeira vez que fomos a Madrid a vender o xogo, pois tiñamos a intención de quedar na casa dunha tía a dormir, non estaba, había ido a unha festa, non sei que, e ao final fomos a un hotel. E quedou o coche na rúa. E entonces a mañá seguinte, pois claro, o coche estaba todo tirado, todo ciscado por ali polo chan, e eu non había levado as cintas de cassette para o hotel, co cual quedaron por ali. Pero claro, como eran cintas que non eran de ningún artista coñecido, sino que eran cintas daquelas de grabación, pois non lle deron importancia, e ali estaban polo chan. Ademais, eu había feito 3 ou 4, precisamente por si alguna fallaba, porque daquelas había que andar, que si o azimut, do cabezal, do radiocassette e tal. Entón, fixen varias. Estaban todas de casualidade. Non lle interesou o ladrón. O ladrón non lle interesou coller aquelo, e, bueno, fixo que non tuveramos que volver cas mans baleiras a Ourense. A compañía Herbe fala contigo, valórache de algún xeito, como dicilo? Se é un éxito, se considera que debes traballar máis con eles, se tes algún outro proxecto en camiño, que pasou despois da publicación? Sí, cando me chamaron para darme esta e dicirme que xa se iba a poñer no mercado e tal, pois xa me propuxeron formar parte dun equipo de programación de videoxogos donde xa tiñan contratado un artista gráfico e tiñan contratado un profesor de conservatorio para facer o son. Mellor que o meu, lógicamente. Querían que eu fixera a parte de programación onde reúno todo o que é a parte gráfica máis a parte de son. E dixenlle que sí, pero que xa había empezado outro xogo. Claro, pasaran 3 meses. Eu xes 3 meses non quedei parado, como xa tiña a rutina de andar con ensamblador, dixen, pois aquí seguimos para diante. E xa tiña un muñeco, un sprite, que era un ladrón, que xa tiña un movimento moi humano, non? Non era un... Máis fino. Máis fino. E xa estaba con eso, e estaba me gustando. E entón dixen, vale, formo parte do vosso grupo, pero cando termine este xogo que xa o teño avanzado. E dixen, que moi ben, e tal. E no medio desto, ofrecerme facer un programa para PC, unha tenda, facer un programa para PC para que lle fixera a xestión de almacén. E entonces, claro, o PC comparado con un mini ordenador daquelas era como a quen ten unha bicicleta e pasa a ter unha moto superpotente, non? E entonces, pois, deixei o xogo un pouco aparcado, que en principio era deixalo un pouco aparcado e quedou aparcado definitivamente. E xa non entrei a formar parte no grupo dos de Madrid, sino que xa a miña vida tirou por o tema do PC. Quero dicir, o mellor hai que entender isto, non? Que por alguna xente que nos escoitará ou nos verá, que naquela época era un pouco eso que falábamos de toda a campo, era literalmente porque eu creo que moi pouca xente pensaba que se iba a poder convertir isto no que hoxe é, non? Esta industria cultural tan potente, ou sinceramente que se puidese vivir de dirixir un equipo facendo videoxogos durante todo o ano ou durante toda a vida, que esa creo que é a pregunta, máis ben é a cuestión, non? De, vale, eu fago este videoxogo hoxe, mañá tamén, pero igual en 5 anos ou menos, isto non existe ou desaparece ou tal. Supoño que será un medo, non? Ou como ti o vías tamén en ese momento os videoxogos? Ti crees que isto iba a ser o de hoxe? Que isto... É a verdade que, claro, hoxe temos unha visión de conxunto que daquela non había. Aquela é como pois, un burro con orelleiras, non? O que ves é o que tes de diante. Entonces, claro, eu non pensei que isto dos videoxogos puidera dar non moito máis, sino moitísimo máis como deu ao longo do tempo. Entonces, bueno, parecíame unha cousa, pero non me parecía unha cousa que tuera unha ampliación tremenda, sino parecíame máis en modo lineal. Eu non tiña experiencia, entonces parecíame que, bueno, que se iban a seguir vendendo xogos, pero dun xeito lineal. Non que iba a crearse unha explosión en cuanto a máquinas, en cuanto a xogos, en cuanto a sistemas, en cuanto a potencia. Bueno, se houbera visto desde o día de hoxe, pois houbera cambiado moitas cousas. Houbera cambiado a música,
houbera cambiado a definición do protagonista máis o resto dos muñecos, e houbera cambiado outra cousa moi sinxela, que é, agora teño PMSX, pois con pequenas variacións fago para Spectrum, e xa volvo a vender outros tantos, porque só estaba feito para MSX. O mesmo xogo, e despois sí, podría formar parte do grupo ese. Pero bueno, tampouco me arrepinto de por onde me foi a vida, en cuanto a programación me refiro, non? Cando, isto pasou hai pouco, non? Cando te enteras de que o mellor, como te pos en contacto con Mubi, non? Para contarnos que, oye, creo que teño o primeiro videoxogo, non? Como foi ese... Bueno, en realidade eu non viñen aquí dicindo, oye, teño o primer videoxogo, sino que viñen aquí para ver se o meu videoxogo estaba no museo. Se houbera estado, eu xa me saldría de aquí como un pez globo hinchado e dicía, oi, que ben, que unha cousa miña está non... E bueno, estou falando con Lucas, que era o que estaba facendo o que era a visita guiada, e dixe, oye, tedes este xogo? Dixe, bueno, pois entre os catalogados non, pero temos algúns sin catalogar, xa mirarei e tal. E entón dixe, bueno, pois mira, deixo o teléfono, e se está, pois, avísame. E deixei o teléfono e marchei, pero dali a un par de días xa me chamou Jacobo, pois dicindo que o xogo podía ser interesante, que había un ermo aquí desde moitos anos, porque o primeiro que había creo que era no 96, creo que foi... Era 97. 97. Creo, non sei, Por aí, 96, 97. Por aí, sí. Entonces que eran 11 anos antes, e bueno, que si podía vir, que si tiña documentación, que si tal. E a verdade é que a documentación hai casi 40 anos, perdina casi toda. E incluso o propio código, que eu tiña nunha libreta, bolígrafo, pois funyo prestando así a amigos que querían velos, ou algún dile non mo devolveu, ou nun dos traslados de vivenda, pois alguén pensou que xa eran libretas vellas que se podían tirar. Bueno, na túa defensa direi que nos entregaches bastantes cousas que eran moi interesantes e cousas que documentamos Sí, ao final, aínda atopei algo. Aínda atopei o xogo nun caixón, que tamén me costou atopalo, e si, algunha documentación dos que, de algún resumo de algún ano, foi o que trouxen. Entón, claro, aí foi onde se empezou a ver, pois, que o xogo era do 86, porque por internet igual me poñen o xogo no 85 como no 87. O sea, hai documentación, hai artigos para todo. Sí. Pero a realidade foi en decembro do 86 que figura nun dos documentos que trouxe, non? Segue xogando a videoxogos ou...? Pouco, pero algo sí. Sobre todo, cas gafas de realidade virtual. Por exemplo, na pandemia, dinlle moita caña o Beat Saber, non? Este de espadas, porque era unha forma de facer exercicio tamén. Pero, bueno, tampouco son unha persona que xogue moito a videoxogo. Bueno, pois moitas grazas, Alex, por estar de novo no Mubi, contarnos isto e deixar constancia de The World para o mundo, non? Gracias a vos por a acollida. Graciñas.